enseñar, temos comprados 2 soportes máis. O que falta ahora é que tela lle poñemos. Había que discurrir. Os soportes xa os temos. Genérica. Pero destos, iguales que estos. O soporte, temos o soporte. Exactamente igual, tipo vela. Sí. Bueno, os genéricos que se para todo. É que a tela que tiñan era de feira 10, entón a de feira 10 non vale. Claro, pero son velas como esta. Son velas como esta, tal cual. Genéricas. Sí. Entonces, a mí, página web, é mellor. Non te compliques, a non ser que queiras meter, que non sei como que metes aquí, unha imaxe do Concello, sabes, este genérica non é, do que é o castro tecnolóxico, algo deso, ves, se non queres meter, ou un LKM0, nada máis. Bos días, que tal? Hola. Buenos días a todos. Hala. Pois se pinchabas ti, pensei que pinchabas ti, cartela que a menos que me bueno, sabes, estás aquí con pruebas automatizado todo. Eso que hai, no, eso non, eso é de agilidade, eso non é. E logo esa pijada que hai, iso é Son microambientes. Bueno, microambiente non se nada. Para esta No, es un Cristo, porque te va a coger. Adelante diciendo, conmigo diciendo, esta va a decir, pues, non vale para eso. Vale, cando isto para exterior, se queres casa un campo de fútbol, nada máis. es el plan B. Claro. Sí, pero para pegar non che sirve para nada. Bueno, nun momento dado, por huevo, esto es el plan B. efectivamente, por anularlo non ten problema. E a Berino tamén anda por aquí. Non veo, Marisol, non veo os carteles. Temos uns cuantos carteles por fillar no variante, todo. Teño algún no coche, pero tanto. Os outros teñen, mano. Aí, pegaron de cinta. Non lle pegan cinta, aquí rascado. Aquí este de lado. Está hecho unha cinta así posta. No, este é un trastazo. Este é un rascazo. Non é cinta, mira. É un rascazo. Este é un cinta encima da pintura. De rascazo. No, este de rascazo. No, este de rascazo non é de levantar unha cinta. A cinta levanta de outro xeito. Eso había que levantar nada máis. Mira ahora. Tamén ten adhesivos, Mira que se aguantaron, que están determinados para aquí, para aí, pues mira. Sabes vai, que guarda de mal e non pode nada. Sacase 10 anos, esa aguantaron, sacase 10 anos a boca. Sabes a toda, non? Xa era de cambiado. Había que dar el cambio de... Si no, haces todo... Se dá a volta aos pesos, non terá unha caída hacia un lado. Non está. Vai, che fa, cito. O siguiente paso. Tamén se pode. Vas a cartos? Non. Vai de cartos. Queda bastante baixo. Queres que para así un pouco atrás, oye. Algo un bate que non hai María. Pero, bueno, isto debería. Non ten as patas atrás. Si ten, pero... Debe estar medio tocado. Tiene que lo pasa hasta ahora. Coloca ben estes tubos tamén. Ponos dereitos. Centra aquí. Mira, te salimos a vertical. Mira, ponos centrados a vertical, que se vai sustentar mellor. E ainda así. Pero espera. Esta é unha posición, es un convencido de todo. Metíselo, no, pero soltamos aquí un punillo, por. Soltamos aquí porque esto ten que pasar ao fondo de todo. Se non pasa ao fondo de todo, é cando non se pode cargar. A ver, isto está. E este de... Este non. Aí sería. E agora vou buscar o aí e aí. A ver, algo mellor que a manta, pero... Despois a veces sabes pasa. A veces os caros son os parroles, non están ao lado. Sí, son para o interior e non máis. Caen, e en canto caen se les fan de andar. Os árboles van. Bueno, aí por lo menos
Buenos días, ¿qué tal? ¿qué tal? Las banderas, a ver, la de España va en medio. Primero Galicia. A ver. No, primero va la de Galicia, en medio va la de España y esta Al final. al final y un poco retirada. Así. No sé si tienen un papel aquí. ¿Qué trajo Toño esto? Trajo autómetros y cartazos. Entonces, los carteles ¿Cuánto aquí, ponemos? ¿no? Sí, poco, ¿no? Sí, unos poquitos. Pues tienen un papel aquí. Non ti so. ¿Qué? Non fu, pure díxome... Non te lo dico. Fina, está ahí tu madre. Por favor, dale para allá un poquito, perdona. Perdón. Dale para allá, te lo rollo, vamos, ya sabes que no se aguanta de yo. Me refiero a una altura, ¿sabes? Por eso una falda otra. Hay que colocar más sillas aquí delante. Hola, Abelino, ¿qué tal? Avelino, por protocolo, está diputado, por favor. Vale. A ver, a un lado va a ir la prensa y a otro lado va a ir las autoridades. Ahí vi yo, ¿no, Antonio? Aquí sobra una silla. Fina, ¿me ayudas aquí? ¿Me metes estos trípticos en las carpetas? ¿O Sandra? ¿Me ayudáis? Esto, en las carpetas. Ah, vale. No, esto es para ti, ¿no? Hola, Dani, ¿qué tal? Abelino, no está Abelino. Sí, claro, tu hermano. Hola, Jaime. ¿Estás por la línea? Pues más tarde, si te llamo yo. Venga, perfecto. Perfecto, gracias. Gracias, chao, chao. Sí. O este... Ese tío de... Pero perfecto, no me acuerdo de mucho. Otro cambio. No, pero Abelino. De Sara con mi compañera, entre sus únicos que... Ah, bueno, sí, pues No, es ahí. tampouco libre, sí. Vale, perfecto. Nunca millor, non? Avelino está fora co diputado. Ah, vale. Digo, se algo? Ah, sí.
aquí. Tamén moitas gracias por acompañarnos. Diputado de Deporte da Diputación, como no alcalde, Avelino por estar aquí arroupándonos. Bueno, non quero esquecerme un representante do máximo patrocinador que este ano vai ser Estaloid, que o gerente non pode estar, que está de viaxe, pues acompáñanos Martín aquí en representación deles. Gracias porque sin toda esta xente pues, é imposible levar a cabo un evento destas características. Para nós é moi importante o apoio deles porque senón pues, sería inviable esta prova. E nada, con respecto ao rally en sí, pois decir que podes decir que é un ano como de transición, non? Porque para nós o ter que anular o rally o ano pasado foi, a verdade, foi moi triste, pero as condicións que se deron pois non cabía outra cousa máis que aplazar un ano. Este ano, de feito, pois, a idea era empezar ao principio do ano, pero vistas as circunstancias, pois houve que irse a final de ano, que non é o máis idóneo para o evento en sí, porque ao final estánse solapando probas, está habendo cantidad de eventos. Neste mes, por exemplo, pois, debe haber como uns 20 eventos do mundo do motor. De feito, en Coruña hai este fin de semana, a semana propia do rally hai outro evento en Ourense, a semana seguinte o San Froilán, o sea, isto é de locos. Isto. Eu entendo que ten que haber os eventos porque senón non daríamos arrancado esta pandemia, pero bueno, está claro que as probas resíntense por todo este país. E nada, con respecto ao rally, decir que temos xa todo preparado. Vamos a prácticamente tocar toda a comarca do Deza, como ven sendo habitual. O total de kilómetros do rally son 425,97, dos cales vai haber 13 treitos cronometrados, que serán 126,65 km cronometrados. A xornada do venres, pois, vamos a ter unha ceremonia de salida ás 6 da tarde na rúa Rosalía de Castro. Intentamos facelo aí, sobre todo por darlle unha man á hostelería, que creo que este ano necesita moito. Será importante que a saída do rally sea desde aí, porque podía ser desde un sitio máis emblemático, pero pues, fui pensando un pouquinho neso, en botar unha mão aos hosteleiros do povo. Eso vai ser ás 6 da tarde, e despois ás 8:30 da noite, pues, o treito espectáculo do Agro de la Inda arriba, como ven sendo habitual. Despois o rally en sí vai a ser o sábado, todo o que é o grosso do rally, con 6 treitos cronometrados. Empezaremos no Concello de Silleda, despois levaránse a cabo o treito do Couto e o treito de Saborida. Son uns treitos xa clásicos, que agora recortamos un poquinho o recorrido, queremos que sea un poquinho máis corto, pero máis ou menos son tramos que xa se viñan disputando todos estes anos. Despois xa pola tarde, pois, iremos ao Concello de Vila de Cruces, a facer o tramo de Vila de Cruces, e despois no Concello de Garín faremos o treito de Carballeda, e no de Rodeiro, pois, o famoso treito Rodeiro do Zón. Alrededor das 9 da noite, pois, será o final do rally no campo da feira de Lara. Nada máis. Manuel, González. Vale. Moi bo día. Moitas gracias, alcalde, polo convite. Sabes que estou encantado de estar en Lalín, que eu considero a miña segunda casa, e tamén darle as gracias e saludar aos alcaldes de Rodeiro, Tentaca de Vircruces, alcalde de Silleda, e por suposto a Avelino, que cada vez que veño a Lalín, pois me trata como se formara parte da corporación, a verdade é que dá gusto. Parabéns á Federación polo traballo realizado con este rally, e voume atrever casi a corregir. A de transición foi o ano pasado, isto é de celebración. Estar facendo outra vez o rally, pois creo que é unha moi boa nova, e o comentábamos antes aí fora, nos meus tempos mozos, en que sigo sendo un chaval, pois sí que teño un grupo de amigos que participaba moito en rallies, e a verdade que non controlo moito. Pero sí que para min era unha festa, pois ir ao rally do Cocido, ir ao rally de Ourense,
porque acampábamos e ao mesmo tempo, pues, bueno, facíamos vida no pobo, non? E este tipo de eventos, como son estas competicións, pues danlles a vida ao pobo municipios, porque neste momento que sí que fai moita falta esta parte de promoción económica, pues aquí o comercio, a hostelería, pues se van a ver beneficiados pues a través dun evento deportivo, non? E isto pues é de agradecer a persoas que tendes este compromiso e que ao mesmo tempo pues sodes non só un motor que fai ruido polas pistas, sino tamén sodes durante un fin de semana un motor económico nos municipios que se celebran. Desde a Diputación de Pontevedra estamos moi satisfeitos de que se celebren este tipo de eventos, de aí o noso compromiso, porque ao mesmo tempo pues, para nós é unha promoción turística tamén da provincia. Isto tamén un rally como o Rally do Cocido, que é super coñecido, pues desde logo nos pon tamén no mapa e ao mesmo tempo se fai unha promoción da provincia para que tengamos máis visitantes e sigamos desenvolvendo toda esta economía vinculada ao turismo e tamén neste caso ao motor, e entonces pues, desde logo que temos que estar e o noso compromiso e aquí vamos a continuar, sobre todo cando se desenrola pues, todo nunha comarca tan importante como Odeza, então, bueno, non se cerra só nun municipio, sino que se abarca moito máis, entonces isto tamén é facer provincia, por lo tanto moitas grazas e me gustaría xa daros os parabéns anticipados porque a experiencia que tedes vai a sair genial. Moitas gracias, Manolo. Pois para rematar, antes de que vos fagades as preguntas que estimedes oportunas, agradecer en primeiro lugar a presencia do diputado provincial Manuel González, que teño que decir que o sentimento é mutuo, porque a verdade é que dá gusto tratar con un diputado provincial como a ti, donde falas o mesmo idioma que nós, e donde sabes como é o funcionamento dun concello, que iso tamén é unha parte importante, porque a veces en política hai xente que pensan que os concellos funcionan dun xeito totalmente distinto porque non o amaron e porque non saben como funcionan. Este non é o caso de Manuel González, que cada vez que temos calquera evento o convidamos, primeiro que nunca deixa de vir aquí, o que é importante, e segundo que cando ven cunha actitud moi positiva e de resolver os problemas que pode haber. Agradecerle a Manuel Cuiña, alcalde de Silleda, que se acercara ahora aquí a esta presentación, que o rally, inda que leva o nome do rally do Cocido, pues funciona en toda a comarca, e Silleda é un das áreas importantísimas deste rally do Cocido. Tamén o teniente alcalde de Vila de Cruces, que tamén é o diplomático do goberno de Cruces, que é sempre que lle toca o amigo Julio, e creo que é un bon diplomático, por suposto. O alcalde de Rodeiro, que leva pouco tempo nestes menesteres, pero que coñece perfectamente, porque o rally, máis de alguna vez, a parte da satisfacción que dá, algún disgusto che daría como concejal de obras para que dar un balado ou alguna cousa por aí que pudera que, por suposto, o concelleiro de deportes, que é un rapaz novo e que se me consta que os deportes de motor non lle disgustan, e Toño, que leva moitos anos ao frente da escudería da Lindeza facendo unha labor importantísima, encomiable, para sacarlo para adiante. Son 25 anos, parece que non, pero son as bodas de plata, é un cuarto de século facendo un rally, como ben dicía Manolo, pois que deixa vida nesta comarca, porque aquí desplazase xente de todos os puntos de España e de Galicia, bueno, pois fan os seus gastos aquí, compran aquí, comen aquí, dormen aquí, e que queiras que non, pois é un recurso económico de primeiro nivel. E encima, pois tamén, o efeito de levar o nome do Cocido, pois a nosa festa, pois eu creo que se beneficiamos dous. O Cocido é moi coñecido, por lo tanto, levar o nome do Rally do Cocido creo que é bo para o rally, e tamén o rally, pois, cando se difunde nesas cadenas deportivas, pois tamén ven o tema de la línea, ven o tema do Cocido. Por lo tanto, creo que é unha boa simbiosis que os dous salen ganando. Por a miña parte, nada máis que agradecer a todos os que facemos posible que haxa este rally. Como dicía Manolo, esperemos que ahora arranque, que nestes 25 anos é un punto de inflexión despois da pandemia que nos fastidiou a todos os niveles. Eu creo que a impresión que teño é que pouco a pouco vamos indo á normalidade, porque ás veces isto da normalidade é moi relativa, como todo o mundo sabe, ás veces pois
hai que tomar algunhas decisións. Eu sei que hai só un mes, cando tiñamos por diante Feira Deza, a festa de Arlín, e o mini cocido que fixemos, pois tiñamos moitas dúbidas a hora de celebralo. E teño que dicir que cando empezou Feira Deza hai un mes, había 40 positivos, hoxe temos 0. Por lo tanto, se se fan as cousas ben, non ten por que haber máis contagios. Aparte que eu creo que agora que a cantidade importante de xente que hai vacunada, pois non debería haber maior problema. Así que a ver se este rally se parece xa a casi todos os normales que houve. Algún ano houve moitísima xente, canta máis veña, pois obviamente mellor para os concellos da comarca, e confiemos en que todo salga ben. A ventaxa que temos é que a escudería ten sobrada experiencia, por lo tanto, por esa parte non vai quedar, non é o primeiro ano que se celebra, e tamén que os organismos oficiales pois xa sabemos de que vai, e todos máis ou menos xa sabemos o que temos que facer. Por lo tanto, eu confío en que salga todo ben, que salga todo razonablemente ben, e que o 25 Rally do Cocido pois sirva para normalizar outra vez a situación despois desta pandemia. Así que parabéns a todos. Algún contratempo que poda haber, trataremos de arranxar o mellor posible. Os protocolos sanitarios, pois daqui, pois eu creo que agora xa están un pouco máis suavizados, e creo que non debería haber moito problema. Se en algún sitio que se aglomere moita xente, pois veremos que se cumplan as normas sanitarias, e seguro que a partir deste rally nos quedará un moi bo sabor de boca. Agradecer a Diputación, agradecer aos concellos, compañeros e amigos desta comarca, a escudería con Toño ao frente, o feito de que este evento volva a unha certa normalidade. E pola miña parte nada máis. Entón, o que queirades preguntar, tanto os que estamos aquí como o presidente, pois o concelleiro, estamos aquí abertos. Toño, ¿cómo marchan las inscripciones? Me consta que están dos viejos roqueros, Sergio Vallejo y Manolo Serra, inscritos, y por contra la gran ausencia de Iván Ares. Sí, bueno, Iván Ares es normal que no esté porque se está jugando el supercampeonato y tiene un hándicap a mayores, que es que este año, al ser tierra asfalto, pues tienen que estar montando, desmontando los kits de tierra, los kits de asfalto, ¿no? Entonces, ahora mismo va a correr un rally de tierra, creo que este fin de semana en Madrid, ¿no? Sí. Y claro, en una semana pues montar otra vez para montar asfalto pues iba a ser súper complicado, entonces pues, es imposible estar aquí. Sí, es verdad que este Vallejo aquí pues es muy importante porque es el piloto vereo más, por así decirlo, más laureado, y es muy importante que esté aquí. Y bueno, está líder de la Copa, que creo que ya matemáticamente es campeón de España ya de la Copa. Y bueno, tenemos 8 R5s en cabeza, que es una cifra más que considerable. Son coches de primer nivel y es más que considerable. A mí no es lo que más me preocupa la cabeza, porque es una cabeza espectacular, sino que se echa de menos que haya algún inscrito más, ¿no? O sea, eso sí que... ¿Cuántos hay? A día de hoy hay 60. Entonces, pues sí que... Pero bueno, esto viene motivado por la gran cantidad de pruebas que hay, eso está clarísimo. Pues tienen que repartirse y bueno, es un año así. Sí, está Tarolo. Sí. ¿Y participación local, Otero? Sí, Otero va a estar Orozco, que no es de aquí, pues David Míguez es su copiloto y va a estar aquí, va a estar... Bueno, debuta un chico, nada más aquí de Crespo, el hijo de Blanco y Oro, que va a debutar en esta carrera, y también es muy importante, ¿no?, que vayan saliendo chavales jóvenes. Sí, José Manuel Areán, también otro viejo roquero que llevaba años parado y que vuelve después de 20 y pico años sin correr. Y bueno, pues a nivel local está animada la cosa. Pues se non hai máis preguntas, pues moitas gracias a todos, e se non nos importa, pues facemos unha foto de familia aí fora, por o tema do... Sí, pero primero vamos a hacer una ahí. Por los sponsors. Julio.
Rubén. Pero nos ollos notase cando nos está vindo ou non, Ya hasta se pode falar. Bueno, o 19 creo que nos quitan esta polo menos fora. Sí, é unha boa cousa. Se non vai a casa a cousa, o 19 pois estaremos andando con cousas e as terminalidades para que o verdade é que llegar a evitar eso. Ainda agora xa na fixen, porque agora xa falta mal, a todo cachino. Yo casi que me quedo con esto, porque si no tengo dos localizaciones.